Chámome Pilar e vou a presentar o proxecto de recuperación de sementes autóctonas da comarca da Limia. Este proxecto faise porque vivimos nunha comarca que tradicionalmente é agrícola, pero a partir da finais dos anos 60 se produce un cambio moi importante, pasando de ser un sistema agrario tradicional a un sistema agrícola moi industrializado. Neste proceso hai unha gran perda de patrimonio xenético e cultural. Entón, o noso objetivo é cortar un graniño de area para que non se perda todo ese coñecemento. Os objetivos do noso proxecto son recoller o coñecemento tradicional e recoller tamén sementes que aínda se cultivan en pequenas hortas familiares e facer un banco de sementes con ela para que este a disposición da xente a que lle interese cultivala. As actividades que levamos a cabo para conseguir estes objetivos son todos os traballos necesarios para o cultivo, desde preparación da terra, abonado, sementeira e todo o necesario para recoller estas sementes. Logo facemos actividades con distintos colectivos vinculadas a todo este proxecto e, en última instancia, o reparto das sementes entre persoas interesadas. Este ano en concreto vamos a cultivar 10 variedades autóctonas da comarca, das que vamos a recoller as súas sementes para renovalas no banco de sementes. Tamén temos no banco de sementes 14 variedades catalogadas e este ano vamos a aumentar unha máis, co que teríamos un total de 15, añadindo un novo cultivo este ano que é o centeo. O espacio está pensado para que sea un espacio de aprendizaxe onde participan distintos colectivos e dándolle moita importancia ás actividades intergeneracionais, que é onde se produce ese intercambio de coñecemento das persoas maiores aos máis jóvenes. O espacio está adaptado para que poidan participar todo tipo de persoas. Temos mesas elevadas onde as persoas con dificultades de mobilidade poden ter acceso a plantar e a tocar a terra, e logo temos pasillos habilitados para sillas de rodas para que poidan entrar a xente e facer un recorrido pola horta. Así poden participar neste proxecto todo tipo de persoas. As sementes de variedades locais e tradicionais son moito máis que un recurso agrícola, son unha memoria viva. Cada unha delas garda dentro séculos de adaptación ao territorio, ao clima, ao solo e as mans que as cultivaron. Son o resultado dun diálogo constante entre a natureza e as comunidades que xeración tras xeración seleccionaron as mellores plantas para garantir alimentos, saúde e diversidade. Hoxe, esa riqueza está en risco. A perda de pequenos cultivos e a desaparición de prácticas tradicionais fixeron que moitas destas sementes estean a piques de extinguirse. E cando unha variedade local desaparece, non perdemos só unha planta, perdemos sabores únicos, resistencias naturais, patrimonio cultural e posibilidades de futuro. As sementes tradicionais son claves para afrontar os desafíos actuais. A súa diversidade xenética é unha ferramenta esencial fronte ao cambio climático, as novas pragas e a necesidade de sistemas alimentarios máis resilientes. No marco do Programa de Investigación Científico-Técnica de Carácter Medioambiental 2025-2026, voltamos a contactar e entrevistar este ano a 4 mulleres agricultoras que nos comentaron a súa labor de custodia de variedades hortícolas e nos proporcionaron tamén sementes para a súa preservación. Preservar as nosas sementes non é un luxo nin un recordo do pasado, é unha aposta polo futuro, e cada vez que recuperamos unha, estamos a recuperar tamén unha parte de nós. Estamos desarrollando un proyecto de investigación para evaluar la capacidad de crecimiento de lechugas y tomates en la comarca de Tierra de Campos, mediante sistemas de cultivo hidropónico. El proceso comenzó a principios de primavera con la elaboración de un semillero. Una vez alcanzado el desarrollo adecuado, las plantas fueron trasplantadas a un sistema hidropónico de tipo NFT, una técnica en la que los cultivos crecen sin necesidad de suelo, recibiendo agua y una solución nutritiva que aporta todos los nutrientes necesarios para su desarrollo. A lo largo del estudio hemos realizado un seguimiento continuo de las plantas para analizar su crecimiento y adaptación a las condiciones ambientales de la zona. Los resultados obtenidos muestran que factores como las altas temperaturas y la humedad influyen de manera significativa en el desarrollo de estos cultivos. Por ello, cuando el sistema se encuentra al aire libre, estas variables se convierten en algunos de los parámetros más difíciles de controlar y optimizar.